Boas, eu sou Lara e hoxe vou vos falar de Que me pare o corazón se te esquezo de Andrea Maceiras. Blue Shiva é unha influencer que ten unha cale onde sube vídeos de retos moi perigosos e arriscados como, por exemplo, camiñar dun edificio a outro cos ollos vendados. E o que non sabía Blue Shiva é que non iba a acabar superando o reto e acabaría caendo ao vacío. Ada, unha rapaza que ten unha irmá xemelga chamada Lúa, recae na depresión e ansiedade pola súa morte. A Lúa parecelle moi estrano que só pola morte dunha influencer acabe recaendo en todo no que tanto tempo lle costou salir, polo que decide comezar a investigalo. Por outra banda, temos a Gabriel, un rapaz que era amigo de Blue Shiva na súa infancia, pero que tuvo que mudar a outra cidade. Polo que ao enterarse da súa morte decide crear unha cale para intentar concienciar a todos os seguidores da súa amiga defunta de que non fagan os seus mesmos retos porque non paga a pena. Lúa ve esta calde e interésalle falar con Gabriel, polo que decide escribirlle para quedar e intentar averiguar que pasa detrás de todo isto que lle pasa a súa irmá Ada. Pero eu non vos vou contar que averiguan, senón que o terás que descubrir ti. Agora vou vos dar un pouco a miña opinión personal, é que ao principio este libro a mí non me gustou nada, non me estaba enganchando, pero sí que é certo que ao final as últimas páxinas gustaronme moito e meteronme un pouco máis na trama. Os meus personaxes favoritos foron Lúa, a irmá de Ada, xa que sabía en todo momento o que ela pensaba, que lle pasaba, se decía a verdade si non, e cubreuna sen preguntar por qué ou sen poñer ningún pero. E logo tamén temos a Miguel, o amigo de Gabriel, que deixouno quedar na súa casa durante todo o verán e incluso máis, sen pedirlle nada a cambio, e tratábao como se fose o seu irmán pequeno, e dicir que o quería moitísimo. Agora, vou vos decir a quen yo recomendaría que eu... A verdade é que, aínda que a mí non me gustara moito, sinto que é un libro do que podes aprender bastante, así que recomendaría yo a todo o mundo. Agora vou falar un pouco da súa autora, Andrea Maceiras. Ela naceu o 6 de novembro de 1987 na cidade da Coruña. Ten un doutorado en Filoloxía Hispánica e está licenciada en Filoloxía Galega. Actualmente traballa como profesora. Gañou uns cantos premios como o Premio Jules Verne no 2015, o Premio Lazarillo no 2018, o Premio Merlín no 2020 e o Premio Raíña Lupa no 2021. Algunhas das súas obras son O que sei do silencio, Nubes de evolución e Europa Express. E ata aquí o meu book trailer, espero que vos gustase e que vos animase a ler o libro.